Mia Fran Le... Ben, bons días. Convocámosvos aquí para dar conta do tratado na Xunta de Goberno de hoxe. Como sabedes, ainda estamos no proceso do peche do ano, co cal pois, o número de asuntos que chegan é moi baixo ahora mesmo, pero bueno, contamos con arrancar a nova xeira xa a semana que ven. Entre os puntos tratados, no primeiro é a concesión de licencia para executar as obras de construción dunha vivenda en Santa Teresa Jornet, que se concedeu a licencia. Outra licencia para a vivenda unifamiliar en San Martín de Laraño tamén concedida. Acordouse tamén o rexeitamento da reclamación de indemnización formulada por Proiga nun procedimento de expropiación no SUP 11 que do Casiñeriño. Neste caso, a empresa aboou 1.950.000 euros en concepto de urbanización de varias parcelas nese ámbito, no SUP 11. Logo fixo unha transmisión patrimonial das parcelas e consideraba que se lle debía de restituir eses cartos. Nos rexeitamos as alegacións porque neste caso é unha expropiación, e ao ser unha expropiación o Concello actuou facendo a urbanización e ten que pasar efectivamente os custos aos propietarios daquel momento da finca, que era esta empresa. Entón se lle rexeita o recurso. No punto 4, a Consellería Delegada de Deportes dá conta dos criterios xerais para establecer a programación do uso estable dos equipamentos deportivos para a actual temporada 2018-2019. Están divididos en dous apartados que son os pabellóns polideportivos e logo os campos de fútbol, e como todos os anos se priorizan en primeiro lugar, como é normal, os programas deportivos municipais ou promovidos polo Concello. Na segunda, no caso dos pabellóns polideportivos, evidentemente se lle dá prioridade aos centros de ensino que non teñan pabellóns propios para que os podan usar. A seguinte criterio a valorar son as AMPAs e os clubs dos centros educativos que sí que dispoñen de pabellóns, e logo os clubs e entidades deportivas, nos referidos aos polideportivos. Nos referidos aos campos de fútbol tamén vai en función de se son federados ou non federados. Ben, este ano se deron 126 autorizacións de uso dos equipamentos deportivos e rexeitáronse 7 por ter presentado a documentación fora de plazo. No punto 5 son bonificación de inmobles no imposto dos valores de terreos de natureza urbana, o IBI. No punto 6 devolvemos unha fianza que estaba pendente do ano 2005, unha fianza complementaria sobre a señalización horizontal. No punto 7 declaramos a caducidade do expediente de resolución do contrato de reparación da Rúa Pedreira e anexas do post-2015 e abrimos un novo expediente. Neste caso, nesas obras que se contrataron, insisto, en decembro de 2015 por 147.000 euros, no momento da recepción atopáronse distintas problemas na execución e procedeuse a abrir un expediente, o consiguiente expediente. Durante a tramitación dese expediente, hubo un erro administrativo nesa tramitación que non se comunicou á empresa unha resolución a que tiñan dereito a coñecer. Entón, como non dá tempo a resolvelo dentro do prazo antes de que caduque o expediente, o que se fai é pechalo e iniciar un novo, mantendo toda a documentación que se tramitou hasta ese momento.
Ben, no punto 8 tamén abrimos ou iniciamos un expediente por incumprimento do contrato das obras de rexeneración do pavimento das rúas Ponte Marzán, Sandino e Cruceiro do Sar, por non estar rematados no plazo acordado na concesión da obra. O contrato era 294.000 euros, iniciamos o expediente, a empresa ten 15 días para alegar e logo tomarás unha decisión que pode conlevar ou non sanción. Punto 9, unha transmisión un traspaso, perdón, da caseta de Praza de Abastos, e logo entrou unha urxencia na que se dá conta do recurso presentado dentro do Tribunal Administrativo de Contratación da Xunta por parte dunha empresa de Eulogio Viñal Obras e Construcións ao respecto da adxudicación do servicio para a execución de diversas operacións de conservación, mantemento e reparación de pavimento nos viarios do termo municipal. A empresa alega, entre outras cousas, que non arbitrariedade na adxudicación, que o técnico que informou esa adxudicación non era o que debería, e que a participación na mesa de contratación non estaba presente o director da asesoría xurídica. E, bueno, hai un informe xurídico, entendo que bastante contundente ao respecto, no que desmonta estas alegacións e que xa se remitiu tamén ao tribunal, e agardamos que nun plazo máximo de mes e medio, 2 meses, este resolta. Mentras tanto, tamén se comunica que ese procedemento de adxudicación está en suspenso hasta que se resolva. E con iso rematamos a Xunta de Goberno. Alguna pregunta? Sí. Do punto 7 non me quedou moi claro. Como está agora mesmo esa obra? Foron solventadas as deficiencias ou hai que esperar a que se resolva o expediente? Independentemente que se resolveran esas deficiencias en parte, eso non é óbice para manter e para desenvolver o expediente, porque a empresa incumpliu os criterios ou as obrigas que tiña no seu contrato de execución. O feito que a posterioridade poda arranxar ou non determinadas deficiencias non paraliza o feito de que hai que abrir un expediente como é de xustiza por un cumprimento como se fai a calquera outra empresa. E no 8, incumprimento de contrato, que foi por retraso? Retraso na execución da obra. E está rematado os traballos xa? Non, aínda non. Queda un pouco, pero aínda queda. E, insisto, xa está totalmente fora de plazo, sin ter solicitado unha ampliación de prazo xustificada, que, como sabedes, as empresas poden facelo en función de circunstancias variadas, pero neste caso non se fixo, co cal, tamén vemos na obriga de abrir ese expediente. Insisto, non é de sanción, ábrese o expediente, se alega e logo se decide se non ou non, en función desas alegacións, se ten algún tipo de sanción, que, como sabedes, se aplica un porcentaxe de cartos por euros que ten o contrato. Algo máis? Houve alguna incidencia na cidade polo temporal? No, incidencias graves. Houve unha caída de árbore na rúa de San Xoán que caeu sobre un vehículo que estaba aparcado, non houve danos persoais. Esa é a incidencia máis grave a toda agora do que eu teño coñecemento. Moitos incidentes con contenedores movidos polo vento, polas tiradas, e pouca cousa máis. Realmente, aínda que a noite houve rachas, eso das 3 da mañán, a verdad que houve un trebón moi importante, non fixo incidencias. Non hai follas nas árbores, que é o que normalmente te crea problemas en apozamentos. Entón, as redes do Concello teñen capacidade para xestionar incidentes deste tipo. Bueno,
Con isto damos por pechada a roda de prensa de Xunta de Goberno. E comeza unha roda de prensa moito máis chula. A ver, espera, vou cambiar a cara, vou poñer a careta de ecoloxista.